xerais, parte de teñen todo eso que nos gusta, que debe ser unha gran festa, unha festa onde nos sentamos e tal, teñen unha potencialidade. Unha potencialidade que o poder deberá ter cuidado e preocuparse por ela. Lle que nos reforzamos, nos cargamos as pilas, eso que di algo a xente, cargamos as pilas. E desde aquí estamos axudando uns aos outros a ver claramente cal é a situación. Cal é a situación que nos espera por diante. Vemos que están detraendo medios da educación, da cultura, da sanidade tamén. Falarei no outro momento. Da educación, da cultura, das políticas do libro. Si se detraen medios da educación e da cultura, ese espazo, o que se perde en educación e de cultura, será ocupado pola barbarie. E cando vimos aquí, e cando nos encontramos aquí e falamos da situación e vemos como está sucedendo, aterrorizámonos do espacio que pode ocupar a barbarie. Pero ao mesmo tempo tamén temos que decir yo poder, aterrorizámonos, pero isto fainos máis activos, seguiremos peleando. E sabemos perfectamente quen está facendo isto, que é o que está ocurrindo, sabemos perfectamente quen é. E como sabemos quen é, quen son os que nos están metendo medo, agora temos un obxectivo, e, como escoitei onte, que o medo cambie de bando. Mi cura es el pisco, mi roco en el dios, no puede comer.